Unha das principais vías de acceso a Cambados está sendo obxecto dunha fonda mellora é a avenida de Vilagarcía, por onde circulan moitos coches particulares, pero tamén a meirande parte dos vehículos pesados, unha vez eliminados da avenida de Vilariño. Os traballos consisten no fresado da capa de rodadura e no reasfaltado dunha superficie total duns 2.000 metros cadrados. A actuación ten un orzamento que rolda os 20.000 euros. Esta é unha estrada que inicialmente fai un ano era da Xunta de Galicia e que a Dirección Xeral de Infraestructuras da Xunta de Galicia de Santiago de Compostela accedeu ao Concello de Cambados. Entón, a partir de aí nós intentamos actuar antes posible e presentamos un proxecto para que solucionar os problemas que había de asfaltado. Calcúlase que estes traballos poderían estar rematados o vindeiro luns. A semana que ven tamén arrancará outro dos proxectos que ten en marcha o Concello Cambadés, unha actuación semellante na Avenida da Coruña, que desta volta tamén inclúe a construción dunha beirarrúa. Fresado da capa de aglomerado, tamén reposición do firme, e aí como novedades vamos a construir unha acera dende a praza de Feciñáns hacia o cruce onde está o paso de peóns. O que queremos é, bordeando que é a iglesia de San Benito, que é unha zona por onde pasan moitísimos peóns e que ata ahora tiñen que ir polo Arcén. Ademais, a Xunta de Goberno local aprobou onte melloras no vial no Porto de Tragobe e na senda marítima que vai ao Corbillón. O resfaltado desa vía conta xa co visto bo de costas. O proxecto temos redactado, témolo aprobado, é un proxecto en total de 98.000 euros, aí a superficie a asfaltar son 9.000 metros cuadrados e onte aprobamos que coa aplicación desos 218.000 euros da Plaza de Abastos, que como sabedes a Xunta de Galicia retrasou hasta o ano 2020, con esos 218.000 euros, 98.000 euros os vamos a aplicar a esa obra. Vamos a solicitar ahora de inmediato, espero que nos próximos días e entre a semana que ven e a próxima xa podamos mandar toda a documentación para a Deputación de Pontevedra. Dende o Concello salientan a urxencia desta actuación tendo en conta que ese vial dá acceso a preto dunha dúcia de depuradoras instaladas nesa contorna.